Cun apertón de mans, Alfonso Rueda e Suso Sueiro selaron esta tarde a fichaxe do exedil de Sal para presidir a xestora do Partido Popular de Meaño. Os equipos os ten que liderar unha persoa. Había moitas persoas válidas e, afortunadamente, hai moita xente que podería liderar o novo proxecto do Partido Popular de Meaño, pero é un novo proxecto, por lo tanto, queríamos incorporar novas persoas e creo que Suso Sueiro reunía moitas das condicións que estamos buscando para seguir sendo a primeira forza política. Rueda destacou de Sueiro ser meañés de nacemento o seu vencello coa vila e a súa experiencia no goberno de Sanxenxo. O xa presidente da xestora popular explicou que a súa intención é dialogar co tecido asociativo e veciñal do municipio e coa militancia do PP. Como que parece que ven aquí Suso Sueiro e o PP de Meaño, bueno, de mando PP provincial a desfacer todo. Non se trata de eso, todo o contrario. O alcalde seguirá sendo alcalde, pero o PP, o Partido Popular de Meaño, ten vida propia. Vou a tratar de estar coas máximas persoas posibles, tratando de explicar isto máis polo miúdo, máis de cara a cara. Ademais de estrear cargo, Suso Sueiro estrea tamén militancia no Partido Popular. Asegura que a decisión de abandonar a súa acta como edil en Sanxenxo foi entendida por Sal, os que comunicou a súa decisión a principios desta semana. Non tuven que pensalo demasiado, porque me parece un proxecto ilusionante, un proxecto diferente. Eu creo que teño unha trayectoria xa en Sanxenxo. Tamén creo que a miña etapa en política, no partido que hasta ahora representaba, chegou a un punto que xa era un punto casi morto. En Meaño o reto que asume non é menor. Tras a expulsión do alcalde Carlos Viéitez do partido, toda a candidatura optou por posicionarse do seu lado. Segundo Rueda, seguir pertencendo ao PP vai depender deles. Comprendo, sobre todo comprendo de inicio as actitudes persoais de todo o mundo, é xente que acompañou unha persoa nunha lista inicialmente, polo tanto, esas reaccións non teño nada que decir, estamos abertos a todos, e aquí o que queire estar pode estarlo sin ningún problema, e estou seguro que o traballo de que en asuma a presidencia xestora dende hoxe vai facer que moitísima xente que o mellor teña unha idea inicial despois se dá conta que o Partido Popular é a súa casa e onde se pode traballar por Meaño dende o Partido Popular. Agora Suso Sueiro terá que traballar para formar o equipo que o acompaña á fronte da xestora do PP meañés, substituindo o da exalcaldesa popular Lourdes Ucha. A súa intención é conseguilo en 15 días, aínda que confesou que é moi difícil fixar un prazo.